A miña dereita está Xosé Ramón Mariño Ferro, profesor de Antropoloxía Cultural da Universidade de Santiago. O traballo de campo para a súa tese doutoral o fixo moi lonxe de aquí, alá por terras de Bolivia, en territorio quechua, sobre a morte, religión e símbolos en Chaquilla. Colaborador habitual en proxectos moi diversos, no Romanceiro Popular Galego, no Dicionario de Etnografía e Antropoloxía de Galicia, no que estamos chamando a etnolingüística. Os seus temas preferidos xiran alrededor da cultura popular galega, da medicina popular, o entroido, as romarías, un montón de libros publicados, dos que vou a citar só algún a modo de exemplo: Antropoloxía de Galicia, Autobiografía dun labrego, Satán, sus siervas, las brujas y la religión del mal, Medicina popular interpretada, o Entroido, os praceres da carne, e deixei para o final dous que posiblemente nos podan xa ir introducindo en materia: Lobos, lobas e lobisomes. E este libro, citado tantas veces nestas xornadas, dos últimos manuais, de logo para min dos máis interesantes, sobre a cuestión de Roma Santa, Manuel Branco Roma Santa, o lobisome asasino. Por certo que na portada Manuel leva ao lado un A que despois xa trataremos, me imagino, no debate. A ponencia leva por título O caso de Roma Santa no contexto cultural galego e europeo. Pasamos entón a escoitala e despois, se acaso, faríamos un debate conxunto e se houbera, se fora o caso, unha rolda tamén de posibles cuestións a plantexarlles aos ponentes. Bueno, queiras. Pois, bons días. Rúa Figueroa, o abogado defensor de Roma Santa na Coruña, pensou que a causa de Roma Santa era unha causa notável que chamou a atención en Europa. Efectivamente saíron noticias en toda Europa, ou bueno, en toda Europa, en moitos países de Europa. Sería estudiada, que debería ser estudiada por sabios, filósofos, médicos e xurisconsultos para escribir sobre estas cuestións. Creo que tiña razón. É un caso que interesa ou debería interesar en moitos campos do saber. Un dos que tomou testigo dese desexo de Rúa Figueroa, pois que coñecía o libro que Rúa Figueroa editou sobre o caso de Roma Santa, foi Vicente Risco, para escribir, como xa se citou, unha magnífica monografía, como todo de Risco, moito mellor que o de ningún antropólogo da época, non só de Galicia, sino de España. Era un tipo de un gran saber, con moitísima erudición, cousa que non tiñan a inmensa maioría dos etnógrafos. Só vou a decir un par de cousas porque a min realmente gusta moito Risco. Nun traballo sobre o entroido di un par de cousas que vou a resumir. É difícil dicir do entroido galego algo que non houvese que dicir igualmente de calquera outra rexión, non xa de España, senón do ámbito europeo. Risco creo que é o que descubriu que a nosa cultura chamada popular non se pode entender sin ter en conta o ámbito europeo, ou que é unha variante da cultura europea tradicional. Outra das cousas que di Risco nese artigo sobre o entroido, falando do entroido, di: parece natural a tendencia ao simbolismo propia da mentalidade dos séculos medios. Fala de a influencia da Idade Media na cultura popular e da importancia do simbolismo. Son aspectos que teño en conta nos meus traballos, por tanto debenlle moito a Risco. Eu, para o traballo sobre Roma Santa, ademais de lerme os 2000 ou 3000 folios que quedan do xuízo, pois, como vin que había moitas facetas, faceta médica, psicolóxica, de máis campos, criminolóxico, falei con especialistas sobre o tema, entrevisteime con moita xente, e
non se pode ni moito menos ter a seguridade de quen era Roma Santa, por que fixo o que fixo e todo eso, pero bueno, hai, creo, unhas achegas, xa digo, axudado por especialistas noutros campos, sobre cal é o problema de Roma Santa, ou cal foi o problema de Roma Santa, e por que se considerou a si mesmo un home lobo, porque no xuicio, durante o xuicio, dixo que se transformaba en lobo. Creo que para entender a Roma Santa como outros temas e os homes lobos en xeral é un problema serio a identificación que temos destas cousas coa superstición. Se un lee as noticias que saían na época nos periódicos, que xa digo, saíron moitas noticias sobre o caso de Roma Santa, é que era un caso de un pobre home que se creía convertido en lobo porque era un pobre ignorante labrego galego, víctima das súas supersticións. O mesmo defensor, Rúa Figueroa, que era un tío moi listo, demostra ser un tío moi listo, demostra na súa defensa, pois tamén unha das cousas que un medio de defensa neste caso, o sea, era xustificado neste caso porque era un medio de defensa, era decir que fora unha pobre víctima das supersticións destos labregos galegos que por non saber non saben nin expresarse porque falan en patuá, non? Porque o galego hasta para Rúa Figueroa era unha especie de patuá que pois é difícil entender o que di un labrego porque fala esta cousa. Eso dio expresamente Rúa Figueroa, non? Xa digo, sendo un home inteligente como era. Por suposto, non estou en nada de acordo cando se fala de supersticións, porque as supersticións, entre outras cousas, non existen. Existen crenzas de outros. O que nós chamamos superstición son as crenzas de outros e que nós non entendemos e que, polo tanto, consideramos inferiores e chamamos supersticións. Habría que ver, entón, intentar, é un intento seguramente moi aventurado, de entender por que Roma Santa se creou un home lobo, porque se creían home lobos tamén, e por que Roma Santa se creou home lobo. E para eso vou a falar en varios puntos, de varios puntos. Primeiro, os feitos, se realmente foi un asesino, e despois que era un home lobo e por que Roma Santa puido creerse un home lobo. Vamos a ver os feitos brevemente, porque non é o mismo supoñer se foi realmente un asesino ou se, como decían os abogados, este home era un pobre supersticioso que en realidad non fixo nada, pero asume que matou a todas esas mulleres, pero non o fixo. Era o medio de defensa tanto do abogado de Allariz, que tamén demostra a min parece un tío que era un tío moi inteligente, e o abogado de Coruña tamén. Bueno, pois Roma Santa foi xulgado en Allariz en 1852, nacera o 18 de novembro de 1809 en Regueiro. Supoño que sabedes a maioría dos datos, só vou a dar uns poucos, pero sí aqueles que teñen que ver cas mortes e que o que a mí me parece demostración de que sí realmente as matou. Non vou a repetir o retrato que fan os facultativos, outro dos participantes no proceso, os que hai que admirar, porque os facultativos de Allariz fan un informe que realmente meritorio, de altísimo nivel literario e como profesionais. Bueno, resulta que Roma Santa aos 21 anos casou con Francisca Gómez, veciña de Soutelo da súa mesma parroquia de Esgos, de Santa Olalla de Esgos. A súa muller Francisca morre ao pouco tempo, e tan pronto morre el faise vendedor ambulante e traballa sobre todo por Castela. Ao pouco tempo de iniciar esta nova vida, na súa parroquia sospeitase que matara en Castela a un antigo criado do prior de San Pedro de Rocas, porque foi con el e desapareceu. Marchara con el e desapareceu. En 1834 matou a Manuel Ferreiro. A mí non me cabe ningunha dúbida. Bueno, acúsaselle deso e, bueno, a mí non me cabe ninguna dúbida de que o matou. Un quincalleiro de Xinzo da Costa, na parroquia de Vilar de Cas, en Maceda, viaxou con el a Portugal, ese desapareceu, nunca máis se volveu a saber del. Roma Santa volveu á casa del e pideulle á súa muller a roupa
para levarlla, o sea, que se levou a roupa que tiña, que lle quedara na casa, nin apareceu a roupa, claro, despois vendeu na Roma Santa e o home non apareceu nunca máis. Que máis sabemos? Sabemos que en agosto do 43 estaba por León e ali acúsano de asasinar o alguacil. Por qué? Porque o alguacil buscaba, porque Roma Santa estaba cheo de débedas, debía ya todo o mundo en León. Van a buscalo, o alguacil sae a buscalo, sabes, o relato todo de como vai coa besta, co can e tal, desaparece cando vai a buscar a Roma Santa. Bastante sospeitoso. No xuízo declárano culpable e condenano en rebeldía, porque el xa desaparecera, a 10 anos de presidio. Despois, cando houve a revisión do xuízo en Allariz, hai un testemunha de unha persoa que o vira despois nesos días e diz que o vira todo cheo de sangue o mesmo día que desaparecera o alguacil. Non me cabe ninguna dúbida tampouco de que o matou. Bueno, como o perseguían, fuxiu de León, e onde se vai agachar? En Rebordechao, en Vilar de Barrio, un sitio que fomos coa muller, un sitio bastante bonito, por non dicir precioso, pero agachado, que nesos anos pues, naturalmente ali non o atopaba ninguén. Blanco, Manuel Blanco, é un home que desperta moita simpatía, chega ali e a todo o mundo lle cae ben. Aos veciños gustalle o seu carácter afable, de palabra sempre educada, sempre disposto a axudar, eso de primeira impresión sempre. Colabora con calquer traballo que lle digan, menos nunha cousa que para min é significativa, é un detalle menor, pero a min pareceme significativo. Non pode ver sacrificar ningún animal. Eso nunha aldeán da época que non pode haber matar un polo, ningún porco, non vela matanza, eso, Roma Santa non pode ver eso, agáchase. Bueno, quen son as víctimas? En 1845, Roma Santa, a quen alcuman o Canicha, en Rebordechao chamanlle o Canicha, establece amizade con Manuela García Blanco, unha muller casada en Rebordechao, pero ela era de Laza. Estaba medio separada do home, era unha muller con conflitos serios co home, e Roma Santa namora, ao pouco tempo convéncea de vender as súas propiedades e que se vai de criada a Santander. Vai a repetir logo sempre o mesmo esquema. A muller vende as súas propiedades, ao pouco tempo leva a Santander a traballar de criada na casa dun cura, sempre en casas de curas. Desaparece, non volta máis, pero ao pouco tempo escribe unha carta que tamén está nos documentos, unha carta que é evidente que escribeu el mesmo, dicíndolle as súas irmás, esta Manuela escribía as súas irmás dicíndolle que estaba fenomenal, que lle pagaba un fortunón e que estaba con un cura que era boísimo. Ao pouco tempo deste caso faise amigo de unha irmá de Benita García Blanco que vive unha situación semellante á da súa irmá. Tiña un fillo de solteira, Francisco, de 9 anos, e organizalle tamén a súa viaxe. Ás poucas semanas, Manuel Blanco Roma Santa vende a colcha, as 3 camisas e a saia que levaba Benita o día que marchou. O sea que levaba a Santander e aos poucos días, neste caso, ainda tardou un pouco máis, pero aos poucos días xa estaba de volta vendendo as cousas da persoa a que lle organizara a viaxe. Desaparece esta. O sea, está alá en Santander. Organízalle a viaxe a outra irmá que tamén tiña un fillo de solteira. Esta era María, 58 anos, que tamén, cos contos de Roma Santa, de que as súas irmás vivían de maravilla, tamén quere viaxar a Santander. E o quincalleiro dille que está disposto a levala, pero outra vez lle fai como as anteriores, dille, mira, tes que vender as túas propiedades, neste caso era unhas pequenas leiras e uns bois, e despois xa te levo.
pero esta muller xa teño un fillo un pouco grande, quere deixar os bois e as terras, e non vendeu, e esta viveu para contalo. Esta despois interveu no xuicio. Ao pouco tempo, como este non lle resultou, fai amizade con outra que era amiga destas anteriores, non era da familia, era unha Antonia Rúa Carneiro, que tamén tiña unha vida amorosa bastante complicada, tiña dúas fillas de homes distintos, estaba soa, outra vez a foi agarimando e convencia para ir de criada a casa de outro cura tamén en Santander. E antes de marchar, cómpralle as súas terras, non eran moitos, pero era o que ela herdara da súa nai. O Canicha dille que lle vai a pagar despois, que lle vai a mandar os cartos a Santander, pero xa fixeron o documento de venda e tal. Marchou e tampouco apareceu nunca máis. Despois volve á mesma familia e fai unha pretende que emprenda a viaxe Josefa García Blanco, irmán das anteriores, muller solteira que ten tamén un fillo, de pai, como digo os documentos, de pai ignoto. Namora a Josefa, leva a Santander e leva tamén, pero antes leva o fillo, a José. E aos 3 días de levar a José a Santander, de marchar, só aos 3 días, aparece outra vez en Rebordechao coa capa que levaba o rapaz, o mozo, e vendeulle ao cura. O cura mercoulla. O cura non sospeitou nada. O cura ten bastante que ver ca historia. Sospeítase. Non está claro, ningún testigo da parroquia quere dicir nada en contra do cura, pero un lendo o proceso entende que o cura estaba moi metido no gallo. Despois leva a Josefa, tamén lle fixo vender o que tiña, e aos poucos días aparece tamén vendendo as roupas de Josefa. Bueno, pois resulta que outra das irmás que quedaba, Bárbara, unha veciña dille que Roma Santa estaba vendendo roupa, panos neste caso, de Josefa en Santa Mariña das Augas Santas, aquí en Allariz. E o capador de San Victoiro, daqui de Allariz tamén, coméntalle, porque os capadores andan dunha parroquia a outra, coméntalle que o Canicha está ofertando a roupa das súas irmás ali por onde vai. Isto fixo que se sospeitara del, e empeza a falarse de que foi que as matou, e Roma Santa dase conta de que a cousa vai en serio e fuxe. A fuxida é totalmente novelesca. Vai a unha casa que ten o cura noutra parroquia, a casa que heredara o cura, era da súa familia. Ali chega a Garda Civil, agáchase nunha arca, non o descubre. Ao día seguinte fuxe e vaise a Vilar de Conso. En Vilar de Conso pretende facer como moitos, marchase a Castela de traballador, o sea, de segador. En Vilar de Conso ten un problemilla, porque había que sacar pasaporte para ir a Castela. En Vilar de Conso tense que buscar alguén que asine que o coñece, e ademais di chamarse Antonio Gómez, non Manuel Blanco Roma Santa, porque xa sabe que o podían coller. Ao final consigo o pasaporte co nome de Antonio Gómez, e cando está traballando en Castela, concretamente no pobo toledano de Nombela, uns veciños de Laza, porque todas estas mulleres, como dicen, eran de Laza, do Castro de Laza, sabían toda a historia, veno, denúnciano, e aí é cando o pillan, e logo o saber que era de Laza, que tiña relación con Laza, mándano a Berín, e ali confesa. Logo pasaría a Allariz, porque a maioría das mortes foran no que era o distrito de Allariz. Bueno, pois ali ao principio
O xuiz pregúntalle e el di que é Antonio Gómez, non recoñece ser Manuel Blanco. Insiste e xa recoñece ser Manuel Blanco. Pregúntalle cal é a razón de cambiar o nome e Roma Santa declárase culpable, di que as matara a todas e que, máis sorprendente aínda, di que foi, cando lle pregunta con que arma as matou, como as matou, di que foi transformándose, emborcallándose no chan e transformándose en lobo e que así as mataba. O sea que admite que as matou e que se transforma en lobo. Vou a pasar o do xuízo, porque supoño que é bastante coñecido. O único que eu, cando fixen o libro sobre Roma Santa, non logrei descubrir, bueno, o único dos datos, un aspecto que me dou moitísimo traballo e ao final foi un fracaso total, foi saber onde morrera. Andiven por aquí, por alá, por todos os posibles sitios onde pudera ter morto, a ver se quedaba a acta de defunción, e resulta que non. Como me parece que foi o ano pasado cando Castro Vicente, o Castro Vicente pois presentou un traballo onde descubre que morreu en Ceuta porque os condenados a cadea perpetua iban a cumplir fora da península, que me parece un excelente traballo que a mí foi un punto que non dei logrado descubrir. Bueno, tamén vou a pasar rápido o diagnóstico psiquiátrico. Este home algunha enfermedade psíquica sufría. Eu falei con moitos psiquiatras e psicólogos e é moi difícil diagnosticar a unha persoa a que non entrevistas directamente. Aínda, sendo un enfermo que está presente, é moi complicado. Pero, bueno, casi todos coinciden en certas posibilidades. Un é un trastorno antisocial de personalidade, e aí entraría o que antes chamaban psicópatas. A min, a verdade é que os informes que dan os médicos que as testemunhas pareceme que tiña bastante de psicópata, pero bueno, pareceme, é un parecer que eu non son ni psiquiatra, ni psicólogo, ni nada, pero é tamén o parecer de moitas das persoas coas que falei. O informe dos facultativos da Allariz di que falan dunha persoa pouco amiga do traballo, si, ofrecía no principio, pero despois traballar, nada, débeda sempre, cambia con frecuencia de oficio, sabía un mogollón de oficios, pero así de picar en todos eles, non de dedicarse a fondo a ningún e de gañarse a vida con eles, sabía un montón, todos oficios femeninos, moi significativo. Di o informe, é un home cordo que aventara do corazón os sentimentos, xustamente a característica propia dos psicópatas. Non son tolos, sino xente que non ten sentimentos de empatía co demais, é capaz de facerlle calquera cosa. Non ten que perdera a razón, que non perdera a razón, pero si a bondade, dun homicida que calcula, planifica e crava o puñal coas miras postas nun resultado egoísta. Está claro que sempre sacou cartos. Non era moitísimos cartos, pero sempre sacou. É un hipócrita, sempre metido cos curas, vai á misa, reza o rosario, sempre liado para dar unha boa imaxe, para que ter unha boa imaxe ante a xente de Rebordechán, pero despois parece que facía outras cousas, non? Tamén cando o xuízo interroga, lle pregunta si sentía pena polas persoas que mataba, di que tras as mortes nin eu nin os meus compañeros, porque di que se transformaba el e dous compañeros máis en lobos, facíamos ningún caso, que non se entende, e lles daba igual. No cárcere mantense inalterable, algo que o abogado defensor da Coruña tomaba por signo de inocencia, pero que o fiscal atribuía, creo que con acerto, ao temperamento propio del, que non era preocuparse nin ter remordimentos. É moi significativo tamén, bueno, son pequenos detalles, non? Pero encaixa tamén co que din os especialistas sobre os psicópatas. Os psicópatas non se alteran, non alteran as pulsacións
cando ven unha escena de morte, unha escena violenta. Pois ben, resulta que Roma Santa levárono a descubrir onde estaban os restos dos cadáveres, onde el matara supostamente a esas mulleres, e nun caso en que atoparon unha calavera, nese momento os médicos mídenlle as pulsacións e tiñas totalmente normal, non se alterara ni o máis mínimo. Queda, desde o punto de vista médico, aclarar por que ele se creía un lobo, e aquí tamén as posibilidades son varias. Pode ser un psicópata que conscientemente di eso para librarse da pena capital. Moitos falan de un trastorno de simulación e non descartan outros un trastorno disociativo ou esquizofrenia, pero bueno, xa digo, os psiquiatras en xeral foron moi prudentes e dixeron que era moi difícil falar dun caso histórico dunha persoa coa que non poden interactuar, pois dar un diagnóstico. Cal é a causa dos problemas psíquicos de Roma Santa? Aquí xa aínda máis difícil, pero eu, como son un atrevido, vou a dar a miña opinión sobre o caso. A min pareceme relacionado, a min e tamén a algún psiquiatra lle parece así, relacionado cos seus problemas de identidade de xénero. Non dixen, pero bueno, moitísimas testemunhas no xuicio falan de que se comporta como unha muller, que ten aspecto femenino, os lóbulos frontais son femeninos, é o único que non podemos entender das medicións que fan os facultativos na época, que non coinciden as de hoxe. O catedrático de Antropoloxía Física de Santiago, Tito Varela, o que entendía claramente é que esas medidas eran máis de muller que de home. Oficios femeninos, desempeñaba, fiaba, cociñaba, eso non só na súa casa, que aínda difícil antes, non? Que un home cociñara e fiara na súa casa. Non, pero el facía para os veciños. Eso xa é realmente extraño. Isto ten que ver coa sorprendente partida de nacemento de Roma Santa. No libro de Santolaya de Osgos de Nacementos resulta que o libro do finais do século XVIII e principio do XIX están repetidos. As partidas do final do XVIII están repetidas no principio do XIX, de tal maneira que a de Roma Santa é unha desas, está duplicada, e nas dúas consta como muller, consta como Manuela. A única variación é que na do XIX constan tamén os avós paternos, que na outra non sei por que non constaban. É a única diferencia, pero todo máis coincide e consta como muller, como digo. Non é posible que fora outra persoa, coincide a idade, non hai outro Manuel ou Manuela nos anos anteriores nin posteriores desa familia, ten que ser el, non hai outra. Sorprende tamén, non sei se xa algún ano se dixo, pero que na confirmación aparece xa como Manuel. Ou un cambio de xénero. Hai distintas explicacións posibles. A que me pareceu máis razonable polas miñas lecturas e tamén polo que me dixeron os especialistas foi que Roma Santa sufriu un caso de síndrome adrenoxenital, que non é tan imposible, o sea, non é o único caso, ni moitísimo menos. É un problema que xurde por xa na propia vida intrauterina, o feto, unha alteración da capacidade da glándula suprarrenal en sintetizar cortisol, o que fai que produza un exceso de andróxenos, o sea, de hormona masculina. Isto fai que ao nacer teña, en moitos casos,
sexa difícil distinguir, ten os caracteres de home e de muller, non se sabe moi ben que cousa. En uns casos escribíanos como homes, en outros casos escribíanos como mulleres. No caso de Roma Santa escribírono como muller. Pero que pasa? Na pubertade hai outro cambio hormonal, pode pasar varias cousas, bueno, non vou a decir, pero o normal é que esa persoa, esa suposta nena, adquira caracteres masculinos, que lle saia a barba, saelle pelo no peito, outros caracteres masculinos. E tamén pode pasar, non o sabemos porque aquí os médicos nesto din hai cousas das que non falamos, probablemente se trataba isto das cuestións íntimas, non din nada, pero sabemos o que pasa noutros casos parecidos, si é que Roma Santa é un caso destos, que a mí me parece que sí, pero bueno, que as nenas deste tipo, cando chegan á pubertade, saelles medralles o clítoris, casi parece un falo pequeno, pero que a veces experimenta incluso ereccións, e a veces teñen a saída da orina de tal maneira que incluso poden orinar de pé, manipulando un pouco aí os labios que están medio unidos, poden curioso, Roma Santa nos seus relatos conto varias veces, vai con fulanito, con menganita, e cando é de ouriñar agáchase sempre. Tamén raro, un home alonxas un pouquiño, das a volta, e el nunca, sempre se agacha. Ela. Bueno, a baixa estatura reforza esa idea de que era unha muller, me parece que a medicións que fixera que era un 37. É un caso único Roma Santa? Pois claro que non, si é que é así, xa digo que eu estou facendo suposicións, penso que medianamente fundadas, non son novelista de todo, polo menos. Hai en máis sitios, en máis culturas, por suposto, isto pasa en unha determinada porcentaxe de casos en todas partes. Eu seguín algúns casos, pero bueno, tamén non vou a decir, só citar, como é da nosa tradición, Plinio recolle bastantes casos sempre de supostas mulleres que na idade da pubertade pois cambian de sexo e fanse homes. Pareceme interesante, máis autores, pero Martín del Río, o famoso autor da Maxia demoníaca, menciona tamén numerosos casos, sempre de masculinización de mulleres, pero hai un que ten un certo parecido, e é o caso dunha rapaza chamada María que lle brotaron órganos virís e na confirmación lle cambiaron o nome polo de Xermán, e a partir de aí foi un home. E estes casos como Roma Santa que casa non teñen que pedir dispensa ni nada, porque dispensa para tal cousa non hai, simplemente se é un varón, como na confirmación se podía cambiar de nome, pois ti chamaste Xermán ou chamaste Manuel e xa eres Manuel. Eu tratei isto, polas miñas lecturas entendín que esta era unha posibilidade. Faleino co xefe de endocrinoloxía do Hospital Clínico de Santiago, Felipe Casanueva, tamén me dixo que, total seguridade, outra vez, non se podía ter, había que ter ali a persoa, pero polos datos e a idade de cambio e todo, e foi un día para ver tratar o caso con todos os médicos do seu servicio e tal, e todos estaban de acordo que probablemente era este un caso, o cual o faría un dos primeiros casos dos que temos constancia en Galicia e probablemente en máis sitios, non? O sea, non é só en Galicia, porque non se coñecen tantos casos desa época. Para min, entón, o problema de Roma Santa é un problema, a orixen do seu problema psíquico é un problema de cambio de xénero.
Sempre que hai un cambio de xénero se dá que o tipo se convirte en un asesino? Evidentemente non. Depende das circunstancias, de moitos factores. Desde logo do ambiente cultural e do medio cultural. Por eso tamén no meu libro sobre Roma Santa falo un pouco da identidade de xénero. Hai culturas donde se admite outros xéneros. Isto, os que non son lectores de antropoloxía ao mellor pode sorprender, pero hai culturas donde se admite 3 xéneros. Non ten por que ser macho, femia e nada máis. Eso é moi común na maioría das culturas, pero hai outras onde non. E desde logo aí unha persoa como Roma Santa non tería os mesmos problemas. Hai, por poñeros algún exemplo, por se algún non está tan ao tanto desto, por exemplo, os famosos indios das pradeiras americanas, aí existían os verdaches, que son nacidos homes que logo se fan mulleres, visten de muller, compórtanse como mulleres, cociñan, non van á guerra, claro, como os homes, e incluso teñen un amante masculino. E aí non teñen ningún problema psíquico por esta razón. Incluso porque isto ten moito que ver, por eso este caso de Roma Santa é interesante desde ese punto de vista tamén, porque aí son admitidos e incluso son persoas con alto prestixio, porque moitos dos xamáns son deste tipo, son dos verdache. Entón aí non ten ningún conflito serio por non ter un sexo claro, non? Un xénero claro. Nos Navajo tamén pasa, os Nadel, neste caso poden ser homes ou mulleres que nacen con xenitais non claros, ou outros que sí, pero deciden cambiar de xénero. E se é un home que cambia a muller, pois despois ten parella masculina, fai os traballos femeninos, e ao revés, non? E tamén, neste caso, tamén están plenamente integrados na sociedade e tampouco non hai ningún problema. E vou a poñer 2 exemplos máis de xénero diferente do noso para que vexades que a especie humana é bastante aberta e flexible en cuestións de xénero, en principio. Despois en unha sociedade concreta ao mellor non, evidentemente. Un caso diferente son os Chukchi de Siberia, donde neste caso si hai 2 xéneros, pero calquera individuo pode cambiar de xénero, non o que lle correspondeu por bioloxía, sino que cambia. Un home pode facerse muller, pero ademais en diversos graus. Hai diversos graus de muller para un home. A que cambia de peinado, a que cambia de peinado de roupa, e a que cambia absolutamente todos os traballos e todo. O sea que pode ser en distintos graus. O sea que máis aberto nese sentido ainda. E despois estamos, e este é o último exemplo que poño, un caso como os Azande, donde vos podedes pensar, bueno, é porque nacen con sexo un pouco complicado e tal. No, nos Azande de África son absolutamente todos. Todos os nenos pasan por unha etapa, todos os varóns, quero dicir, pasan por unha etapa na que son de adolescentes, son amantes, son as esposas dos guerreiros. Despois, son guerreiros que teñen amantes masculinos que son os adolescentes. E por fin, unha terceira etapa na que casan, fanse con unha esposa e xa son heterosexuais. O sea, que a mesma persoa, todos os varóns, pasan por 3 xéneros diferentes, sin ter ningún defecto de ningún tipo. Na nosa sociedade tradicional non era así. Había 2 xéneros, cada un dos xéneros ten acenos propios, posturas, modos de andar, de falar, adornos e roupa, traballos, roles sexuais. Un home que fiase ou mantivese relacións sexuais con outros homes, desde logo considerábase afeminado. É moi significativo os nomes en galego para efeminado, que teñen que ver co roles co traballo. Son cazoleiro, cazolas, cullereiro, mandileiro e lareiro. Todos que ver ca cociña. Eso era un ámbito exclusivo da muller. Roma Santa cociñaba
para el, para os outros, bueno, ademais de que fía... seguramente Roma Santa, si é certo o que antes dixemos, que poñemos sempre entre paréntesis, por si acaso non, seguridade total nunca hai nestes casos, pero bueno, hai uns datos, o problema parece de cambio de xénero parece indudable, porque vemos as testemunhas dos veciños, decían o seu traballo e como o aspecto que tiña e todo. Bueno, hai que supoñer que sofreu burlas, que nesos casos de cambio de xénero, ademais como el, non só que fora afeminado, sino que cambiara de xénero sendo adolescente, o risco psicolóxico, dimos especialistas, é moi grande. Un dos especialistas, Money, que fala dos síndromes adrenoxenitais, considera moi peligrosa o cambio de sexo cando é superior, cando se dá nun neno ou nena superior aos 18 meses, aínda que sexa máis. El foi moito despois. Lamas Crego, que cando eu estaba escribindo o libro, ele estaba escribindo un capítulo para un libro tamén, este capítulo estaba dedicado a Roma Santa, ven a decir que a indefinición sexual de Roma Santa seguramente garda relación cos seus crimes posteriores. Eu penso que tamén. No caso de Roma Santa, a relación co seu pai debeu ser moi difícil. Hai un par de cartas nas que se ve que se levaban moi mal, e probablemente era por eso e por máis cousas, non sabemos máis. Por suposto, non toda persoa que cambia de xénero se convirte nun asasino, ni moitísimo menos. Aquí deberon influir outros factores xenéticos, ambientais, da propia biografía de Roma Santa que descoñecemos, por lo menos de momento. E como un caso non exactamente igual, pero os problemas que trae un cambio de xénero, está a vida de Herculine Barbin, que escribeu ela mesma e foi publicada por Michel Foucault en 1978, e que ilustra ben sobre os problemas dun cambio de xénero nunha persoa xa dunha certa idade. Herculine nacera en 1838, é do século XIX, un pouco máis nova que Roma Santa, pero bueno, criouse nun orfanato de monxas e destacou moito nos estudios, fíxose institutriz e aos 24 anos viviu un amor moi apaixonado por unha amiga, xa tivo aí un certo problema, pero despois tivo un problema de saúde, foi ao médico, o médico fixolle un exame e descubreulle malformacións nos xenitais e ditaminou que fora bautizada co sexo equivocado. Tiña corpo de home, según o médico, un micropene de 5 centímetros, e como tiña micropene, sin perforar, seguramente era un clítoris, pero bueno, ao médico pareceulle un micropene e polo tanto tiña que ser un home. E entón oficialmente cambiouselle o sexo no rexistro civil, puxoselle o nome de Abel e obrigárona a traballar nun traballo masculino e buscar parella de acordo co seu novo xénero. Herculine aguantouno 6 anos, despois suicidouse. É un exemplo das dificultades dun cambio de xénero nunha sociedade como a tradicional, e que tamén non ten por que ser sempre, e desde logo Herculine, vemos, non se convirteu nunha asasina, si o fixo Roma Santa por outros condicionantes que non sabemos. E agora falta seguir inventando un pouco, decir, a ver, por que este home se creou un home lobo? Entón, para eso, habría que ver que representan os homes lobo na cultura nosa tradicional. Eu creo que sí que, como hipótese, había unha relación entre a personalidade de Roma Santa e o home lobo. Os etnopsiquiatras falan, os psiquiatras, de que
nas sociedades, as sociedades en xeral dinchen, non te volvas tolo, procura ser un tío sano, pero vamos, si enfermas, si toleas, faino seguindo unhas pautas de maneira que os demais vexan que estás tolo. Deberé fala de que hai unhas normas de comportamento propias dos tolos, distintas en cada sociedade, para que entendas que eres tolo. Por exemplo, os indios das praderas, como un tolo decía que era tolo? Pois facendo todo ao revés. Andaba para atrás, montaba no cabalo co lombo cara a cabeza do animal, lavábase en area en vez de auga. Ti ves eso, este está como un caldeiro. O sea, todas as culturas teñen que ter unha maneira de comunicar que ti estás enfermo. Pois aquí tamén o que cambia de un caso a outro é os signos desa túa doenza. E, para min, os signos que colleu Roma Santa teñen que ver co seu problema. Bueno, e vou ir rápido porque non me quero pasar de tempo, porque hoxe é día de festa, non é para enrollarse con Roma Santa, pero bueno, si un lee os contos de lobos e de lobisomes, ve, como dixo o Mar, que se transforman en lobos por dúas razóns. Ben por unha maldición dos pais debido a un comportamento, ou ben por nacemento extraordinario, será sétimo fillo, sétimo fillo. Neste caso, interesanos menos, porque el consideraba que lle botaran unha maldición. Non sabía quen, si o pai, si a nai, si a sogra, pero pensaba que era unha maldición. E cando é unha maldición, sempre por comportamento inadecuado, por comportamento que contravén as normas. En que contravén as normas o lobisome? Pois, se nós lemos os contos de lobisomes, resulta que son dúas as características básicas polas que unha persoa se pode convertir en lobisome, e é o ser violento ou ser lascivo. E o lobo encaixaba ben con esas dúas cousas, porque as dúas cousas. De feito, en latín as prostitutas chamábase lupas. Tamén na fala popular, ser loba, forra ou cadela ten que ver co comportamento dos lobos, que é que teñen un celo moi chamativo e que se quedan unidos, o macho e a femia, despois da cópula durante uns 15 minutos. O sea, eso para a mentalidade tradicional era unha expresión de luxuria, e cando se quería falar de alguén luxurioso, falábase, non sempre que por suposto os lobos teñen ese significado, pero neste contexto sí me parece que o tiña. En realidade, para min, as historias de lobisome non son máis que o que na Idade Media se chamaba exempla. Son exemplos, historietas que nos dan un exemplo moral. E cal é o exemplo moral das historietas de lobisome? Non sexas como a estes que por lascivos ou violentos se convertiron en lobos. Non é que te convirtas físicamente, sino no teu comportamento. Non sea, ese é o icono de un comportamento non desexado. Traducido moi libremente a hoxe, moi libremente, xa digo, tamén é un atrevemento sobre un atrevemento. Sería a imaxen do violador, o que usa violencia e sexo ao mesmo tempo. Non sexas un violador. Eso é o que enseñan as lendas de lobisomes. Por lo tanto, non son historietas de supersticiosos ni nada polo estilo, son exemplos morales. Os curas da Idade Media falaban con exemplos, predicaban con exemplo para todo, e nas historias populares tamén aparece. Bueno, ese é, na miña idea, os contos de lobisomes. Entón, por que Roma Santa se identifica con eso? Non é o único caso, tamén vou a pasar. Hai un caso interesante porque foi no século XX, que cita Laureano Prieto na comarca de Viana do Lobo, dun home real, non estamos no plano mítico, sino un home real ao que lle chamaban o lobo da xente, e que era un
un mendigo que andaba pedindo por ali e que tamén falaba de que el lle botara unha maldición e que se convertira en lobo e que matara a xente. Neste caso non sabemos, e é un caso interesante tamén precisamente por eso, que se convertira nun asesino, a pesar de pensar que el era un lobo da xente. Na Inquisición, vou a pasar, hai varios casos de persoas aos que se supón que se convertiron en lobos de xente e cometeron asesinatos, pero hai dun alemán, Peter Stube, que di que o demo o convertían en lobo, que o convertira en lobo. No, que lle dixo, en que queres transformarte? El dixo en lobo, e despois explica por que quixo transformarse en lobo. Di que cando se veu transformado en lobo, según os seus desexos, senteuse moi compracido, xa que a forma de lobo armonizaba ca súa fantasía e a súa naturaleza, inclinada ao sangue e á crueldade. O sea, era unha boa imaxe do que el sentía que el era, un asasino que desexaba sangue. Por lo tanto, penso que Manuel Blanco non era, desde logo, unha vítima da superstición, era un enfermo mental, era un caso serio, non é, ahora acábame de chamar dunha radio, e jijiji, un home lobo, como se fose un chiste, Roma Santa. Non, era un enfermo, e os enfermos mentais, como dixen antes, teñen varias posibilidades para manifestar a súa enfermidade. Roma Santa manifestou dicindo que era un lobo. Estamos cansados de saber que outros din que son Deus, que son a Virxen, que son Napoleón. El escolleu ese papel. É igual que cando un vai ao corpiño porque está posuído do demo. Tamén, mira este, que supersticioso, que cousas, pensar que o posúe o demo. Evidentemente, é un enfermo tamén. O que varía é como explica ele a súa enfermidade. Pero ante todo estamos ante un enfermo. Non é tampouco un pobre labrego que cree no demo, na posesión, entón, sin máis, resulta que se cree posuído. Non, é un enfermo, e as causas da enfermidade sempre hai que velas pois, na súa xenética, na súa historia, e creo que a historia de Roma Santa e os seus problemas de xénero son unha das causas posibles. Un etnopsiquiatra, Georges Devereux, di que hai unha relación funcional entre o tipo de crime cometido e a natureza do conflito. Eu creo que Roma Santa é un exemplo perfecto desto. El é un home, unha muller con problemas de xénero, e que papel asume? Asume o de o macho violento que el non pode ser, o posuidor de mulleres que el en realidade non pode ser. Creo que ten o papel que ele asume responde bastante á súa personalidade e ao seu problema. E en conclusión, lonxe de ser como se repetirá durante anos e anos, porque isto non cambia facilmente, lonxe de ser un episodio da Galicia profunda e supersticiosa, a vida de Roma Santa é ante todo a vida dun enfermo psíquico, tráxica e sinistra como tantas outras en diferentes épocas e en diferentes culturas. Unha vida, por desgraza, cito a Rúa Figueroa outra vez, notável, soada, que tal vez tanto ou máis que as máis soadas que os fastos do foro nos presentan. Con esa linguaxe do 19, é un caso realmente interesante. É unha historia que por transcorrer nun contexto cultural distinto do presente, se non nos cegan os prexuicios de falar de superstición e desas cousas, ilústranos como poucas historias, e por isto volvo a agradecer, se non o fixen antes, creo que me pasei de non agradecerlo á Fundación Vicente Risco, a Risco, por suposto, polo seu magnífico traballo, pero a Fundación por manter o interese por este caso. O caso de Roma Santa ilústranos como poucos sobre a complexa interrelación
de factores médicos, sociais e culturais na xénese e manifestacións das doenzas psíquicas e dos comportamentos criminais no seu caso. Merece tamén unha mención especial nos estudios históricos sobre o síndrome adrenoxenital e sobre a identidade de xénero. E acabei. Moitas gracias. Bueno, podemos